Cambados ten en marcha nestes momentos a terceira fase do plan de melloras do polígono de Setepías. A actuación céntrase na renovación da pavimentación entre rúas Concepción Arenal, María Soliña e María Castaña. Por o que estamos observando é unha mellora significativa con respecto ao que había antes, onde o pavimento, o firme que había, non era un firme definitivo, xa tiña certa degradación e agora queda un firme moito máis liso e compacto e máis accesible tamén ás beiras rúas que estaban algo elevadas con respecto ao carril no firme que había anteriormente. Nesta terceira fase do plan vanse asfaltar uns 10.000 metros cadrados de rúas. O investimento rolda os 110.000 euros financiados a través da Xunta e do Plan Concellos da Deputación. Con esta obra xa levamos dende 2015 investidos máis de 1 millón de euros no polígono industrial de Cambados, o que supón que o Concello de Cambados, a parte casi todas eran subvencionadas, o Concello de Cambados non chegou a investir 100.000 euros nesas obras e supuxo, por un lado, rematar as beiras rúas, dotar de videovixiancia o polígono industrial que non funcionaba, que tivera fibra ancha. Con todas as vías do polígono xa asfaltadas, sobre a mesa o Concello ten agora a remuda de todo o alumeado de Setepías. Temos agora mesmo xa licitado, seguramente se executará antes de rematar o ano, a sustitución de todo o alumeado público do polígono por luces LED de baixo consumo, que, ofrecen, como decimos, dados os precios que ten agora mesmo a electricidade, ofrecen unha rebaixa importante no consumo. Estamos falando de baixar a un tercio, máis ou menos, é dicir, a forrar en torno a un 60-65% no consumo de electricidade. Tamén se está estudando a mellora da rede de abastecemento de auga en todo o polígono, así como o asfaltado dunha rúa secundaria que, polo seu tránsito máis reducido, o Concello non considera urxente.